Benvido a este vídeo onde vamos a resolver o exame de Bioloxía de ABAO, galego, da Comunidade de Galicia, do ano 2022 con convocatoria de xuño. Así que acompañádame, tanto se o fixechedes como se non, seguramente vos sirva para aprender algo útil. Entón, fixadevos que este era o exame que tiñamos, o que fixeron hoxe os meus alumnos, todos os que vos presentachedes a Bioloxía este ano 2022. Consta de 8 preguntas, das cales hai que resolver 5, pero neste vídeo vamos a resolverlas, obviamente, todas. Pois ben, estas preguntas son as seguintes. Empezamos ca pregunta número 1. A base molecular e físico-química da vida. Explica en que consiste o fenómeno denominado efecto tampón e o papel dos sales minerales no dito proceso. Vamos a resolverlas de palabra, vale? Entón, o efecto tampón é unha disolución reguladora do pH, que consiste nunha sal mineral disolta, técnicamente é un ácido, unha base débil, cunha sal que comparte un dos ións con este ácido base débil, e estos son capaces de amortiguar calquer cambio no pH e, por tanto, regular un pH, manter unhas condicións de pH estables dentro da célula. Tampón, por exemplo, bicarbonato, tampón bifosfato, eses son os tampóns típicos que regulan o pH nas células. Explica a estrutura química da molécula da auga e cite 4 propiedades da auga que se derivan dela. A estrutura química, sabedes que é referirse a que está formada por un átomo de oxígeno e 2 átomos de hidróxeno unidos por enlaces covalentes. A molécula ten unha xeometría angular e o oxígeno, por ser máis electronegativo que o hidróxeno, que os hidróxenos, pois atrae con máis forza os electróns e se forma unha carga parcial negativa cerca do oxígeno e unha carga parciais positivas onde os hidróxenos. Isto fai que sexa unha molécula polar. Cales son as propiedades que se derivan dela? Bueno, pois este feito de que sea unha molécula polar provoca que haya pontes de hidróxeno, unha forza intermolecular que une moito entre sí as moléculas de auga e lle confire propiedades como ter un alto calor específico, ser un gran disolvente de compostos iónicos ou polares, ter un alto calor de vaporización, ser líquido a temperatura ambiente, ser incompresible. E digamos que ten outras propiedades, pero das que se derivan principalmente desta estrutura, pois son máis ou menos estas que vos estou contando. E son propiedades. Explique brevemente o proceso de ósmose. Que era a ósmose, insistimos 1000 veces, unha forza que empuxa ou que move a auga a través dunha membrana semipermeable que a intención de igualar as concentracións a un e outro lado da membrana. Vale? Ese é o proceso de ósmose. Entón, cando é un medio hipertónico ou medio hipotónico, pois a auga tende a moverse nun sentido ou no outro para intentar igualar as compensacións a un e outro lado desa membrana semipermeable, como son, por exemplo, todas as membranas das células. Vale? Entón, esa pregunta 1, perfecto. Vamos cada dúas. Identifica as moléculas representadas nesta figura 1. Pois ben, a primeira, cal é? Pois un hexágono todo cheo de OHs, isto é un monosacárido. Cal é a molécula B? Non creo que haya que entrar a decir se é unha glucosa, se é unha fructosa, unha galactosa ou cal destas concretamente. Me parece que está bastante claro que é un monosacárido e punto. A B, un COH, un NH2, un aminoácido. C, base nitroxenada, pentosa, neste caso ribosa, porque ten os dous OHs. E ácido fosfórico, nucleótido. Se faltar o ácido fosfórico sería nucleósido. E esta D, aquí voy en 3 puntiños simbolando que é unha cadena moi longa de carbonos e hidróxenos, pois ten que ser acabado en COH, un ácido graso. As moléculas A, B e C son as unidades básicas duns polímeros. De cales? Pois os monosacáridos únense para formar polisacáridos. Os aminoácidos únense para formar péptidos e en maior medida proteínas. E os ribonucleótidos ou nucleótidos, pois ácidos nucleicos, como neste caso ARN. Mediante que enlaces se unen cada unha delas para formar estes polímeros? Pois o glucosídico, enlace peptídico e enlace fosfodiéster. Indica unha función desenvolvida por cada un deses polímeros nas células, pois vamos a citar, por exemplo, a celulosa como estrutural en células, ou o almidón, reserva enerxética en vegetais, ou o glicóxeno, reserva enerxética en animais, calquera desas tres valería. No caso das proteínas, podemos decir función transportadora do oxígeno, por exemplo, a hemoglobina, función estrutural a queratina, función inmunitaria aos anticorpos, hai infinidade delas, función enzimática pois a lactasa, calquera, ou a ADN polimerasa, calquera que se vos ocurra das proteínas, pois unha das funcións que teña a reserva enerxética a albúmina do ovo, calquera. Con respecto a ácidos nucleicos, en concreto, vamos a citar a ARN, xa que sabemos que un ribonucleótido pois pode ser ARN mensaxeiro transportar a información do código xenética do núcleo aos ribosomas, ARN transferente transportar os aminoácidos aos ribosomas ou ARN ribosómico formar os propios ribosomas.
como vedes, hai moito onde elixir aí nesas funcións. Ahora, de que biomoléculas pode formar parte a molécula D? De que biomoléculas? Pois é un ácido graxo, co cal todos os lípidos saponificables que teñen ácidos graxos pois estarán formados por ácidos graxos. En concreto, non deixaría de mencionar ou acilglicéridos, os como os triglicéridos, reserva enerxética, ou, por exemplo, os fosfolípidos, fosfoglicéridos, esfingolípidos, todos estos que teñen ácidos graxos tamén. Tamén estarían as ceras e os glucolípidos, pero, bueno, en menor medida. De que biomoléculas poden formar parte? Dito, onde poden atoparse esas biomoléculas e que función realizan? Pois vamos a decir, por exemplo, os triglicéridos reserva enerxética e se atopan pois, nas vacuolas dos adipocitos, que son as células de reserva enerxética en animais, polo menos, e pode ser os fosfolípidos nas membranas. Unha todas as membranas dos orgánulos e células, membrana celular, están formadas por fosfolípidos. Entón, función estructural nese caso. Ceras, función protectora, glucolípidos, función estructural tamén formando pois, a cara externa das membranas e outras cousas. Vale, máis ou menos eso. Creo que eso sería suficiente. Vamos a esta pregunta 3 sobre ciclo celular ou, bueno, estas típicas cousas. Di, na figura 2, esta que temos aquí, representase un proceso de división celular en relación a ela contesta as seguintes cuestións. Fixadevos, vamos a primeiro observar o dibuixo e intentar sacarlle o noso sentido primeiro e logo respondemos as preguntas. Aquí temos unha célula que ten 4 pauciños, vale, 2 grandes e 2 pequenos. Agora, os pauciños teñen formas de X, o sea que son cromosomas. Debe ser aquí cromosomas con unha sola cromátida e aquí cromosomas con 2 cromátidas. Aquí copiouse o ADN, basicamente, ocurriu a replicación, xa estamos respondendo ao apartado B. Que ocorre aquí? Pois que agora se agruparon os cromosomas homólogos, cromosomas do mesmo tamaño, cromosomas que teñen información para os mesmos caracteres en que poda ser información distinta. E neste apartado 3 o que ocorre é que intercambiaron cachos de cromátidas entre sí, ocorreu o sobrecruzamento ou entrecruzamento, e agora temos cromátidas distintas, 4 cromátidas distintas. Que ocorre, por tanto, despois? Pois ten que ser unha meiose, fixadevos dunha célula nai, salen 4 células fillas, ca metade de cromosomas. Entón, fixadevos que van a ser células haploides. Haploide significa que só ten un cromosoma de cada en vez de pares de cromosomas. Entón, que división celular está representada na figura? Pois é unha meiose. Indica unha razón para a súa resposta, pois que saen 4 células fillas ca metade de cromosomas que a célula nai. A célula nai tiña 4 cromosomas e estas só teñen 2. Que sucede no paso número 1? Replicación do ADN. Cada cromosoma tiña unha cromátida e pasa a ter 2. Que sucede no paso número 2? Pois, basicamente, emparellamento de cromosomas homólogos, que ocorre na profase 1 e empezando na metafase 1 da meiose. Que sucede no paso número 3? Sobrecruzamento e retrocruzamento. Os cromosomas homólogos intercambian cachos de cromátidas entre sí para xerar 4 cromátidas diferentes. Por que é importante, que é o que nos preguntan aquí, explique brevemente a importancia do que sucede no paso número 3? Pois é importante porque aumenta a diversidade xenética. Ao ter 4 cromátidas distintas, ao final temos 4 células fillas distintas. Se non ocorrer o sobrecruzamento, serían iguais 2 a 2. Estas dúas iguais, o que habría menos diversidade xenética e o que se pretende ca meiose, precisamente, é xerar variabilidade xenética dunha población, porque eso a longo prazo é unha ventaxa evolutiva e sempre fai que, bueno, facilita, posibilita que haya maior capacidade adaptativa aos cambios no medio. Agora preguntan, as dúas células sinaladas co número 4 son haploides ou diploides? Pois esta pregunta un pouco difícil, porque podedes confundir, pois fixadevos. Aquí temos 4 cromosomas, cada un con 2 cromátidas, e agora se separan os pares de cromosomas homólogos, o que ocorre na primeira parte da meiose. Entón, a partir do momento no que se separan os pares de cromosomas homólogos, aínda que estes teñen 2 cromátidas, estas células xa son haploides, por ter, en vez de 4 cromosomas, solo 2 cromosomas, aínda que cada un siga mantendo 2 cromátidas. Entón, sí, son haploides estas células sinaladas con número 4. E as do número 5 tamén son haploides. Agora, o que pasa é que os cromosomas pasan de ter 2 cromátidas a ter solo unha cromátida. Pero nos dos casos son células haploides. Moi ben, pois resolve todo ese exercicio, pasamos ao exercicio de metabolismo que temos aquí. Danos este cadro de aquí e nos preguntan copia a táboa na folla do exame e encha as celas indicando as características dos procesos metabólicos que temos aquí. Todos estes procesos metabólicos e temos que decir se son anabólicos ou catabólicos, donde suceden na célula, a ubicación, cales son os substratos que entran neste proceso e cales son os produtos que saen deste proceso. Entón, vamos a primeiro falar de anabolismo e catabolismo con todas elas e logo xa facemos a segunda parte. Anabolismo, partimos de
materia inorgánica, materia simple, moléculas simples, y construimos moléculas complexas, materia orgánica. Catabolismo, o contrario, utilizamos materia orgánica complexa e a degradamos en materia inorgánica máis simple. Entón, seguro sabedes esta, pero catabolismo son glicólise, tamén descarboxilación oxidativa, ciclo de Krebs, fosforilación oxidativa, fermentación láctica, fermentación alcohólica, todas estas son catabolismo. Anabolismo, fase luminosa da fotosíntese ou ciclo de Calvin. Vale? Entón, estas dúas últimas, anabolismo, o resto, catabolismo. Vamos a comentarlas un pouco por riba. Que era a glicólise? A glicólise era romper a glucosa no citoplasma e ter dous piruvatos ou dos ácidos pirúbicos, romper a mitad e ter dos moléculas con 3 carbonos cada unha. Esa era a glucólise. Se obtiña algo na glicólise? Sí, obtiñase, además de ocurrir no citoplasma, se obtiña ATP, dos moléculas ATP e dos NADH. Vale? Entón, xa podemos responder todo realmente. Catabólico, ocurre no citoplasma das células eucariotas e procariotas, sustrato, glicosa, e entra ADP e NAD, e produtos, pois dos ácidos pirúbicos, dos ATPs e dos NADHs. Descarboxilación oxidativa. Isto basicamente é o piruvato cando entra na mitocondria, sufre unha descarboxilación, perde un carbono que se libera en forma de CO2, e iso pois, tamén é catabolismo, ocurre na mitocondria, diría que na matriz mitocondrial, o substrato sería o piruvato e os produtos CO2 máis, se te digo a verdad, non sei como se chama o que sale da descarboxilación oxidativa, pero bueno, eso logo entra, se une ao acetil-CoA para formar o ciclo, para entrar no ciclo de Krebs. Aí sí que tería que revisar como se chama o produto de descarboxilación oxidativa. Ciclo de Krebs sería un proceso catabólico. Ocurre na matriz mitocondrial, o substrato é este acetil-CoA que ven da descarboxilación oxidativa do piruvato, e os produtos son CO2, auga e ATP, NADH e FADH máis H+, diferentes cousas que salen do ciclo de Krebs que algunhas van a fosforilación oxidativa despois. O que é a fosforilación oxidativa? Pois, basicamente era aproveitar, catabólico tamén, ocurre na membrana interna das mitocondrias, e o que aproveitamos é o NADH e o FADH máis H+, producidos no ciclo de Krebs para bombear protóns, crear un gradiente de concentracións de protóns e sintetizar ATP, finalmente, que as ATP sintetases. Entón, substratos FADH máis H+, NADH máis H+, e o oxígeno, aquí onde se gasta o oxígeno, na fosforilación oxidativa, porque é o aceptor final destes electróns que fluyen pola membrana interna da mitocondria, e os produtos son prácticamente ATP, o que nos interesa. Podemos poñer en substrato tamén ADP porque se convierte en ATP, e salen o FAD e o NAD, pois xa, como teñen poder reductor, salen oxidados. Vale. Fermentación láctica. Bueno, por certo, sale auga, realmente sale de aquí, non sale do ciclo de Krebs. Vale, aí me confundín. O ciclo de Krebs sale CO2 e a auga se forma na fosforilación oxidativa cando o oxígeno recolle estes electróns do cadena de transporte de electróns. Vamos que a fermentación láctica. En ausencia de oxígeno, que ocorre co piruvato da glicólise? Pois que no propio citoplasma ocorre a fermentación láctica ou alcohólica. Son dos procesos tamén catabólicos, ocorren os dous no citoplasma, e os substratos son piruvato nos dous casos, pero os produtos cambian. O obxectivo de ambas é recuperar o NAD para poder seguir facendo a glicólise, que non se acumule NADH. Pero na fermentación láctica o produto é ácido láctico e na alcohólica é etanol e CO2. Vale? E agora vamos cos anabólicos. Fase luminosa da fotosíntesis, onde ocorre na membrana tilacoidal, nos tilacoides dos cloroplastos. Os substratos, pois, basicamente, ocorren varias cousas. Primeiro, a fotólise da auga, o sea, que se entra a auga e se libera oxígeno. Tamén ocorre que o NAD pasa a NADH, entón entra NAD e sale NADH, e pasa que o ADP pasa a ATP. Vale? Entón fabricamos estas dúas moléculas útiles, ATP e NADH, que pasan despois a usarse no ciclo de Calvin, serían sustratos do ciclo de Calvin, ATP e NADH. Onde ocorre o ciclo de Calvin? Pois esta fase oscura da fotosíntese ocorre no estroma do cloroplasto, entran estos ATP, NADH e CO2 que fixa a enzima rubisco e como produtos, pois gliceraldehído ou glicosa. Podemos decir que é un precursor da glicosa e de outras moléculas orgánicas que utilizará a célula despois. Entón, así un pouco por riba, pois esta sería a pregunta 4. Pasamos entón á segunda parte do examen. Vamos que a pregunta 5 de xenética, que para o meu gusto pois resultoume bastante sinxela. Dentro de todo o que podíamos atoparnos, esta foi bastante típica. Entón vamos a facer por aquí un pouco de espazo para
resolver esta pregunta cómodamente. Empezamos co primeiro apartado, que está dividido en dúas partes, que son as seguintes. Primeiro nos di, nunha especie vegetal, a cor branca das flores é debida a un alelo recesivo frente ao seu alelo dominante que produce flores amarelas. Entón, vamos a poñer A mayúsculo para amarelo, amarelas, e entón a minúsculo será brancos, porque nos están dicindo que é recesivo a cor branca. Vale, indicamos, importante pono aí, indicar a que lle chamamos cada un dos alelos. Ao cruzar plantas con flores amarelas, plantas con flores amarelas non sabemos exactamente como son. Son A mayúscula, despois pode ser homocigótico, dúas A mayúsculas ou heterocigótico con A minúscula. E seguiría sendo amarela porque é dominante. E cruzamos con plantas de flores brancas, vale? Flores brancas só pode ser dous alelos recesivos. Obtívose unha descendencia formada polos seguintes tipos de plantas. 5.000 amarelas, 4.950 brancas. Mais ou menos metade. Eso só é posible se este é heterocigótico, porque no caso de que fora homocigótico serían todas amarelas e ningunha branca. Co cal, este é o cruce que temos que facer. Cales son os gametos posibles de cada unha? Pois aquí hai dos gametos posibles, pero aquí só hai un gameto posible. Entón, as posibilidades que son, pois este con este, nos vai a dar os heterocigóticos, que van a ser amarelos, esos 5.000 plantas amarelas, e este con este, pois nos daría os heterocigóticos, que serían brancos. Indico os xenotipos das plantas que se cruzan. Estas serían as plantas que se cruzan. Vamos a poñerlle P de parentais. Os xenotipos da descendencia, que é F1. Estos serían os seus xenotipos esperados, 50% cada un. Podemos indicar por aquí 50%, 50%. E se coinciden cos datos que tiñamos. Isto é importante. Podes dicir, pero aquí non é o 50% exacto. Xa, pero que isto é unha cuestión de probabilidades. A probabilidade tende a chegarse ao 50%, pero sabedes que en probabilidade unha cosa é o que é probable e outro que suceda na realidade. Pode haber pequenas variacións, sobre todo en números grandes as variacións tenden a ser pequenas, pero sí, temos que decir que sí que se axusta os datos, ainda que non sea exactamente 50-50. E pasamos entón ao apartado 5.2, que non ten nada que ver co anterior, así que vamos a borrar e facemos agora o seguinte apartado. Di agora o seguinte. No chícharo, o alelo que determina, vamos a facernos un pouco máis despazo, porque aquí me parece que temos que facer un par de cousas. Di, no chícharo, o alelo que determina a cor amarela é dominante respecto ao que determina a cor verde. Vale, entón vamos a poñer que A mayúscula vai ser amarelo, outra vez, amarelo, e A minúscula vai a ser verde. Vale, entón din eso, o alelo que determina a cor amarela é dominante respecto ao alelo que determina a cor verde. O carácter forma da semente está determinado por outro xen autosómico, un xen que non está ligado ao sexo, non está no cromosoma X ni Y, independente do anterior. Son independentes, moi ben, está en outro par de cromosomas homólogos, entón o que che toque A mayúscula ou minúscula non influye para nada en que che toque agora un alelo ou outro destes que determinan a forma da semente. E din que o alelo que determina a semente lisa é dominante sobre o alelo que determina a semente rugosa. Vale? Pois temos un alelo que sería L de lisa, pois isto sería L mayúscula que é dominante, lisa, e poñemos L minúscula ao rugoso. L minúscula, rugosa. Vale. Agora, apartado A. Crúzanse dúas variedades puras, unha de sementes amarela e outra de sementes verde. Moi fácil. Dúas variedades puras, A con A. Na F2 obtéñense 556 sementes. Cantas destas sementes esperaría que fosen amarelas? Moi importante, pon na F2. Se estes son os pais, a primeiro cruce que fagamos vai ser F1. Me estou dando conta que antes, o primeiro vistazo que lle din a este exercicio, non me fixei en este detalle. Aquí temos un alelo e aquí outro, e entón os fillos son todos heterocigóticos, e se cruzamos dous fillos entre sí, a minúscula, a mayúscula, agora temos a xeración filial 2, que, bueno, hai dous alelos de cada un, entón temos que ir cruzando todos, bueno, facese directamente, é A con A, ahora a mayúscula do primeiro con a minúscula do segundo, a minúscula do primeiro ca mayúscula do segundo e as dúas minúsculas. Entón, bueno, pois temos estes 25, 50, 25 a nivel xenotipo.
E preguntan, obtéñense 556 sementes. Vale, eso é o total. Cantas destas sementes se esperaría que fosen amarelas? Pois amarelas son o 75%. Como podedes ver aquí, o 75% teñen o fenotipo amarelo. Entón, non temos máis que facer o 75% a 556. Cousa que, por outro lado, se non tedes calculadora, pois non é tan sinxelo. Canto é o 75% de 556? Imagino que non levades calculadora a este exame. Entón, vamos a intentar facelo de cabeza. 75% son 3/4. Entón, se, por exemplo, divido isto entre 4 e logo multiplico por 3, pois a cousa non estaría mal. Vamos a facer eso. Anda, mira, non me imaginei eu que me podría facer aquí unha división con caixiña no exame de bioloxía, pero bueno. Cousas, que pasan? 1 por 4, 4. Ao 5, 1, me baixo 5. 3 por 4, 12. Levome 3. Baixo 6 e 4 por 9, 36, resto 0. Vale, non me quedé exacto. 139. Ahora multiplicamos isto por 3, porque eran 3/4. 3 por 9, 27. Levome 2. 3 por 3, 9, máis 2, 11. Levome 1. 3 por 1, 3 e 1, 4. Vale, pois espera que 417 é o máis probable. Que 417 de esas 556 sexan de cor amarela, porque é a F2. Moi ben, pasamos ao apartado B, que seguramente teña que ver cos os dous alelos ao mesmo tempo. Crúcense dúas variedades puras, nas dúas son puras, é dicir, homocigóticas, unha de semente amarela e lisa, vale, todo dominante, amarela e lisa. E outra de semente verde rugosa. Entón, A, L, L. Ahora nos preguntan na F2 obtéñense 3.574 sementes e cantas se espera que fosen verdes rugosas. Entón, de novo, moito cuidado, F2, así que primeiro facemos a F1, que en este caso, que alelos posibles hai? Pois só hai un alelo posible, A mayúscula e L mayúscula, este é o único gameto posible que se pode formar, ten esos dos alelos, e este é o único gameto aquí, co cal, moi ben, sabemos como é perfectamente a primeira xeración filial. Hasta aquí, todo ben. Agora vamos a cruzar estas entre sí, estas dúas plantas heterocigóticas para os dous caracteres, unha coa outra, espérate que se me foi aquí a minúscula, L. E cada unha ten 4 gametos distintos. Entón, cantos gametos hai? Pois hai un que ten A mayúscula e L mayúscula. Outro que ten A mayúscula e L minúscula. Outro que ten A minúscula e L mayúscula e outro A minúscula e L minúscula. E o mismo co outro. Vamos a facer entón un cuadro de Punnett. Vamos a cruzar todos os gametos posibles das dúas plantas e ver o que nos vai saindo. De todas formas, podíamoslo facer, pero estou vendo unha cosa. Nos preguntan, cantas destas sementes espera que fosen verdes e rugosas? Solo había un caso de verdes e rugosas. Solo é este de aquí, ¿no? Cando se cruza este con este, é o único caso no que nos sale verde e rugoso ao mesmo tempo. Entón, solo hai un dos 16 deste cadro, que podíamos facer aquí cruzando todos, solo hai un de 16 que sea o fenotipo que nos piden, verde e rugosa. Entón, non temos máis que coller este 3.574 e dividirlo entre 16. Vale, veña, outra división con caixa, hai que poñerse aquí ao día cas matemáticas de isto de primaria. Creo que se poño un 3 me paso, vamos a poñer un 2, 2 por 6, 12, 2 por 1, 2, o sea, isto dá 32, de resto 3, baixamos o 8, volvemos a repetir, 32, de resto 6, e baixamos o 4 e isto é un 4. Vale, 4 e de resto 0. Co cal, espérase que desta descendencia, desta F2, haya 224 destas 3.574 sementes que teñan o fenotipo verde rugoso, as dúas cousas recesivas. Pois ese foi o exercicio de xenética. Ahora que o lin por segunda vez pareceme xa un poquinho máis complicado do que me pareceu a primeira vez que o li. Vamos agora con xenética molecular. Neste caso temos aquí un debuxiño que, bueno, seguro que vedes claro, é unha replicación. Pregunta, que proceso aparece representado na figura 3? Por que o sabemos? Porque hai unha hebra de ADN que se está dividindo en dous cachos indefinidamente e se están sintetizando dúas novas hebras de ADN en cada unha. Entón, esta é a replicación do ADN. Identifica os extremos e as moléculas señaladas con letras. A e B son extremos da molécula de ADN
C, D e E son moléculas ou partes de moléculas que están por aí. Entón, fixemos que neste dibuixo vemos que hai unha flecha que indica o sentido da burbulla de replicación, en que sentido se están abrindo as dúas hebras, no que sentido traballa a helicasa a topoisomerasa. Hai unha hebra que é esta que vai continua, se está lendo na mesma dirección na que se vai abrindo a hebra de ADN. E a outra se lee no sentido contrario, porque recordade que a ADN polimerasa que encima que sintetiza a nova hebra de ADN ten o problema ou defecto de que só sabe ler nun sentido. Entón, se vos acordades de en que sentido lee a ADN polimerasa, xa temos o exercicio resolto. A ADN polimerasa lee no sentido 3', 5', co cal aquí ten que haber un extremo 3' na hebra de ADN que se está utilizando como molde, ¿no?, para sintetizar a nova, porque vai lendo de 3' a 5', entón este extremo A pues ten que ser o extremo 5', para que lea de 3' a 5'. E aquí ao revés, lee desde 3', ese sería o extremo B, hasta 5', que estaría por aquí, pero non nos preguntan isto. Entón, simplemente decir A, 5', B, 3', porque observamos en que sentido se está sintetizando a nova hebra de ADN. Que é isto C? Pois isto C, sabedes que a ADN polimerasa necesitaba un fragmento de ARN para comenzar a replicación, e eso se chamaba cebador ou primer, ¿no? Un ARN que servía para iniciar, eso sería o C, cebador. E o D, que son os fragmentos do Okazaki, e é hebra continua. Vale, había unha hebra retardada e unha hebra continua. Pois é a nova hebra de ADN sintetizada ou hebra continua. Explique o proceso facendo referencia ao papel das distintas enzimas implicadas no mesmo. Explique a replicación. Entón, helicasa e topoisomerasa helicasa vai rompendo as pontes de hidróxeno entre as dúas hebras de ADN e separando as dúas hebras. Topoisomerasa alivia tensores de desenrollamento. Proteínas SSB manteñen as dúas hebras separadas. A ADN polimerasa sintetiza as novas hebras de ADN. ARN polimerasa ou primasa coloca os cebadores de ARN. Ligasa une os fragmentos do Okazaki e, se queredes, exonucleasas corrixen os erros que sucedan durante esta replicación. E isto ocurre indefinidamente hasta que se vayan unindo todos os follos de replicación e remate a replicación, porque hai que empezar por moitos sitios a vez e acabar hasta que todo o ADN este feito e os cromosomas pasen de ter unha cromatida a ter dúas. Vale, pois eso sería explicar máis ou menos o proceso. Moito máis sinxelo así dito de palabra que resolto escrito todo, por suposto. Vamos ca 7. O mundo dos microorganismos e aplicacións de tecnoloxía e tal. Que significa que os virus son parásitos intracelulares obrigados? Significa que os virus non teñen metabolismo propio e que para reproducirse necesitan utilizar o metabolismo das células que parasitan. É dicir, teñen que entrar dentro das células e utilizar todos os seus mecanismos para replicarse a sí mesmos e seguir existindo. Explique a estrutura dos virus. Esencialmente, todos os virus teñen en común que teñen un ácido nucleico, que pode ser ADN ou ARN, e unha cápside proteica. Vale? Sin esa cápside proteica non se considera un virus. Por exemplo, un ADN ou ARN desnudo sería como se chamaba isto? Un viroide, por exemplo. Unha cápside proteica sin máis, pois non, como moito unha proteína, un prión, podría ser unha proteína infecciosa, pero non. Para ser un virus tens que ter proteína, unha cápside proteica e ARN ou ADN. A maiores hai virus que teñen máis cousas? Pois sí, hai virus complexos como os bacteriófagos que teñen cabeza, cola, placa basal e fimbrias, ou hai virus como o do SIDA ou o COVID que teñen unha membrana, unha bicapa lipídica ao redor con unhas proteínas, espículas e todo isto. Pero esencialmente a estrutura dos virus é ácido nucleico recuberto dunha cápside proteica. Explique en que consiste o ciclo lítico e lisoxénico dos bacteriófagos. Pois o ciclo lítico e o lisoxénico se parecen un montón, só que o lisoxénico entra nunha fase de letargo, pero basicamente é igual que o lítico. Entón, o lítico. O bacteriófago. Fíxese a membrana, a cápside ou a parede bacteriana da célula que vai a atacar, que neste caso é unha célula procariota. Introduce o seu material xenético. Ese material xenético insértase no propio xenoma da bacteria. E no momento no que se inserta, empeza a activar unha serie de mecanismos que fan que se replique, que se transcriba, que se traduza e inhiben o resto destruen o resto de material xenético da célula ou inhiben o resto de procesos celulares, co cal, digamos, eclipsan o metabolismo da célula hóspede e se dedica simplemente a replicarse, transcribirse e traducirse a sí mesmos. Se sintetizan, por tanto, proteínas víricas, se sintetizan máis copias dese ADN vírico, se ensamblan dentro do citoplasma da célula e se forman así novos virus. Pasado un tempo, a célula, digamos, morre, rómpese por lisis celular e saen todos para fora. Eso é o ciclo lítico normal. Pois o lisoxénico simplemente, no momento no que se insire o ADN dentro do ADN bacteriano,
entra nunha fase de letargo e agarda, antes de eclipsar o metabolismo da célula e empezar a sintetizarse a sí mesmo, agarda que as condicións sexan propicias ou que algo active ese xenoma vírico. Indique dúas diferenzas entre inmunidade celular e inmunidade humoral. Vale, falando xa dun sistema inmunitario específico, este de linfocitos e anticorpos. A inmunidade celular en que consiste? Pois, basicamente, son os linfocitos T e os macrófagos que actúan ali onde están os antíxenos. Entón, a primeira diferencia sería que, por exemplo, na inmunidade celular participan macrófagos e linfocitos T, mentras que na humoral participan os linfocitos B. E na inmunidade celular, as células estas células se desplazan ali onde está o antíxeno e suelen encargarse de lutar contra virus e outro tipo de cosas dese estilo. E fan o de fagocitar, presentar os antíxenos no complexo de histocompatibilidade maior, aos linfocitos T, estos a súa vez o detectan e fan certas cousas como liberar citotoxinas, colaborar, avisar aos linfocitos B, todas estas cousas. E na inmunidade humoral sintetizan anticorpos por os linfocitos B que inundan o torrente sanguíneo e suelen atacar máis a bacterias ou cosas dese estilo. Entón, as diferencias poden ser nas células e no tipo de resposta que, se explicades un poquinho en que consiste cada unha, pois unha consiste en fabricar unhas moléculas, macromoléculas, anticorpos que van ali a inhibir o funcionamento ou a axudar a eliminación de certo antíxeno, mentras que a resposta celular ten máis que ver con fagocitar e liberar citotoxinas in situ. Vale, pasamos entón á pregunta 8. Di, esta figura 4 representa unha célula eucariota ou procariota e indica dúas razóns que justifiquen a resposta. Pois ben, esta figura 4 é unha célula procariota, seguro que o vedes, porque non ten núcleo, ten aí o nucleoide, todo este fragmento de ADN por aquí, e ademais que non ten orgánulos, ten solamente ribosomas, plásmidos, pero non ten, digamos, orgánulos membranosos. Ademais, tamén está que ten 3 capas, ten membrana plasmática, parede celular e cápside glicídica. Entón, nome os componentes numerados da figura? Pois, flaxelo. Non é normal que poñan un pili, que era un mecanismo que tiñan de transmitirse plásmidos entre as bacterias, un mecanismo de reproducción parasexual ou asexual de bacterias. Suelen poñer flaxelos, ou neste caso 8 serían os cilios, son motilidade celular, dalle movimento a esa célula. 2, como é a parte máis interna, sería a membrana celular, bicapa lipídica. 3, parede bacteriana, gram negativo, gram positiva, betioglucanos, mureína. 4 sería cápside glicídica, un mecanismo de defensa, especialmente nas procariotas patógenas. 5, por 5 é un ribosoma, ten súa unidade grande e súa unidade pequena. 6, este sería o nucleoide ou ADN. 7 sería o plásmido, un fragmento de ADN circular típico de bacterias, e 8, cilios. Contesta as seguintes cuestións relativas ás defensas externas, barreiras primarias do sistema inmunitario. Que é a microbiota? Pois é un conxunto, é o mismo que flora autóctona ou flora bacteriana. Microbiotas son a bioloxía, o ecosistema biolóxico de microorganismos que hai no noso corpo, tanto na pel como en distintos orificios do corpo, nas mucosas, no tracto digestivo, etc. Indique, entón, que é a microbiota? Un conxunto de microorganismos que viven en simbioses ou comensalismo con o noso corpo e que contribúen, que nos axudan en certo sentido a defendernos de certos antíxenos, de certos patóxenos e máis cousas, funcións de colaborar na nutrición e demais. Indique un modo de actuación da microbiota en relación á defensa contra as infeccións. Pois, basicamente, hai dúas. Unha é que compiten polo alimento e polos nutrientes con cos patóxenos, e outro é que liberan toxinas e eliminan directamente certos patóxenos. Entón, por exemplo, se comemos unha comida contaminada, pois os patóxenos que entran no tracto digestivo teñen que enfrentarse a unha flora autóctona que está ben alimentada porque está en simbiose con o noso corpo e que, todo isto depende da alimentación que leves, obviamente, pero que en certa medida lle compite polo alimento e a elimina, ¿sí? Sería algo así. Entón, cales son os mecanismos de actuación da pel e as mucosas na defensa do organismo? Pois ben, os mecanismos de actuación, basicamente, a pel e as mucosas son impedir a entrada dos antíxenos no medio interno, no torrente sanguíneo. Como consiguen? Pois a pel, pola súa estrutura ríxida e dura e porque libera certas sustancias como suor, ácidos grasos, outras cousas que impiden a entrada, digamos, de antíxenos, en concreto, por exemplo, a queratina lle dá rixidez. E as mucosas, porque digamos que son outras zonas da pel que están máis blandiñas e o que fan é liberar sustancias químicas, fabricar moco ou outro tipo de secrecións
que conteñen enzimas ou outro tipo de cousas que destruen os antíxenos ou os bloquean, os inmobilizan e impiden que entren no organismo. Entón, esos serían os mecanismos de actuación que nos pedían a grosso modo. Así concluímos, por tanto, este exame de bioloxía de 2022, convocatoria de xuño da Comunidade de Galicia. Nada máis, como sempre, decir que foi un placer resolverlo con vos e espero que vos fose moi ben e que vos salgan ben os próximos exames que fagades. Un saúdo e que vaya todo estupendo. Chao, chao.